Benvidos. Comezamos este espacio informativo semanal da Fundación TIC con toda a actualidade da provincia. Hoxe partiremos co Pacto Provincial polo Emprego que inicia a súa segunda fase con máis de 700 solicitudes recibidas para as 340 prazas ofertadas. Agora lles avanzamos todos os detalles. Antes, sumario. Comezamos. 70 titulados lucenses en medio ambiente, novas tecnoloxías e imaxe son beneficiaránse das bolsas de emprego Leonardo da Vinci da Deputación. A USC premia aos estudantes galegos con mellor expediente en bacharelato e selectividade. O Concello de Lugo denuncia os recortes da Xunta nos programas de fomento de emprego e as súas repercusións nos servicios esenciais para os cidadáns. E camiñaremos hoxe con Xoán de Muxa por as Nogais, na montaña luguesa onde nos amosará os lugares naturais e paisaxísticos máis prezados do municipio. E Guitriz celebra este domingo unha das súas festas máis concorridas. A parroquia de Pargas xa está preparada para festexar a 18ª edición da Festa de Candeiría, Callos e Artesanía. Falamos cos organizadores do evento. Xa está en marcha a segunda fase do Pacto Provincial polo Emprego que facilitará a inserción laboral de 340 parados lucenses. O programa dotado cun orzamento de 618.000 euros, dos que a Unión Europea aporta o 80%, ofrece formación teórica e práctica nos xacementos de emprego da provincia. Na primeira fase participaron 575 persoas, das que máis de 100 conseguiron un traballo. Idubina cumpre hoxe 94 anos e pensa celebralo no centro que acode a diario dende hai máis dun ano. Bueno, Idu, ya acabamos. Que ya te puse guapa por tu cumple, verdad? Do seu coidado ocúpase Alba. A moza de 22 anos atopou traballo no centro de día, onde realizou as prácticas do curso de atención sociosanitaria a persoas dependentes, incluído no programa Pacto Provincial polo Emprego. Bueno, non encontraba trabajo, entonces vi que salieran estos cursos, entonces decidí hacer este curso para ampliar oportunidades. A formación e experiencia adquirida fai que os participantes no Pacto polo Emprego se incorporen sen dificultades aos seus postos de traballo. Ella es una chica joven, pero está muy bien preparada. Hacemos de todo, muchas cosas. Alba se adaptó perfectamente al centro. A nosotras, a las compañeras, es muy buena trabajadora, con todo lo joven que es, se la ve muy capacitada y muy bien, muy bien. A segunda fase do Pacto polo Emprego brindará a mesma oportunidade que a Alba a 340 parados de toda a provincia, agás o Concello de Lugo, que ten o seu propio plan. La formación fueron 470 horas y durante 3 meses más o menos, y era también bastante práctico y bien, el curso es bastante completo y después ya también el día a día aquí también vas aprendiendo. Pues yo también hice un curso del Concello, luego Emprego Activo, y gracias a él estoy aquí en la empresa Lalas. Me gusta el trabajo y la formación que yo recibí en su día, pienso que me es suficiente para estar trabajando aquí y desempeñando la labor que hago. O programa seguirá formando a persoas desempregadas nas áreas sociosanitarias e atención a dependentes, medio ambiente, novas tecnoloxías e como novidade nun taller de emprendemento. Mañana ya vengo para leer el periódico. E seguimos a falar de fomento do emprego, aínda que dende unha perspectiva menos positiva, xa que o Concello de Lugo vén de denunciar que a Xunta concedeulles axudas para contratar tan só a 11 desempregados dos 54 que solicitaron a través do programa de cooperación coas entidades locais. O Concello solicitou máis dun millón de euros, dos que recibirá 77.000. Os servicios sociais de asesoramento de emprendedores, de desbroce e de salvamento acuático son algúns dos afectados polo recorte das axudas da Xunta sufrido polo Concello de Lugo. Os programas de cooperación que se lle conceden ao Concello de Lugo, que solicitáramos máis de 1 millón de euros para 54 persoas desempregadas, únicamente nos concederon a cantidade de 77.000 euros para 11 persoas desempregadas, en siquiera para un ano de contrato e reducindo ademais a súa xornada. Debido á reducción da partida orzamentaria destinada a programas de inserción laboral, a área de benestar social só poderá contratar a 4 das 13 persoas solicitadas.
Era moi importante pois a demanda das persoas que solicitamos porque eran entre traballadores e traballadoras sociales, educadores, persoas que traballaran no seguimento no realoxo de familias xitanas, persoas que iban a traballar con familias en risco de exclusión social. O recorte tamén deixará os comedores escolares de Lugo sen persoal de apoio. Contábamos con el apoyo de 2 o 3 personas que para nosotros era fundamental, ya os digo, para poder ofertar este servicio en las condiciones que requieren. Va a ser un sacrificio nuevamente para el Concello que, sin tener competencias, oferta estos servicios para la ciudadanía. Ao Concello de Lugo lle corresponderían 428.000 euros se estes fondos se repartiran como ten que ser en función do número de parados. Por eso preguntamos ao señor Feijóo onde están os 350.000 euros que nos faltan e a que Concello gobernado polo Partido Popular llos concedeu. O Concello de Lugo levará a súa denuncia ante o Parlamento galego co fin de que se corrisa o reparto dos fondos de emprego. E para atopar un emprego faise fundamental a formación. A Deputación vende convocar 70 novas bolsas de emprego Leonardo da Vinci dotadas de 290.000 euros, dos que a Unión Europea chega ao 70%. Os beneficiarios realizarán prácticas durante 3 meses e a custe cero en empresas de 6 países europeos. A iniciativa redítase logo do éxito acadado na edición anterior cun alto índice de inserción laboral. Un destes participantes nos conta a súa experiencia. Desta imaxe hai xa máis dun ano. 18 titulados lucenses partían a varios destinos de Europa para formarse en empresas especializadas en medio ambiente. É o caso deste enxeñeiro. Formouse en Hamburgo e ser un dos beneficiados foi para el unha oportunidade única no terreno personal, pero sobre todo no laboral. Foi moi positivo porque coñecí como funciona unha empresa alemana, como funciona a súa mentalidade un pouco, non? Que é importante, como se fan as cousas ali. E non as cousas, pois, dende logo temos moito que aprender. Daquela experiencia xurdiron ideas que Wenceslao foi madurando ata crear a súa propia empresa adicada ás enerxías renovables e coa que está a piques de rematar este proxecto piloto de aforro de enerxía no ámbito doméstico, pioneiro en Galicia. E é que a formación obtida no estranxeiro serviulle para ter unha visión máis global coa que aventurarse ao mundo empresarial. Hai xente que continúa nas empresas nas que fixo a bolsa, incluso, e, en xeral, ainda que os camiños diverxeron, non? Pois existe un abano moi grande de posibilidades. Tras o éxito acadado, no que o 50% daqueles xóvenes están hoxe traballando, a Deputación reedita 70 novas bolsas para titulados en Medio Ambiente, Tecnoloxías e en Imaxe e Son, con 3 obxectivos claros. Ofrecemos unha formación especializada á mocidade nas profesións que entendemos que teñen máis futuro nesta provincia, nesta comunidade autónoma. Perfeccionan, sin lugar a dúbidas, o idioma e conseguimos un índice de inserción laboral importante. As accións formativas permitirán aos novos beneficiarios, sen custe algún, viaxar a 6 países europeos, onde realizarán prácticas en empresas de Alemaña, Austria, Italia, Portugal, República Checa e Irlanda. As bases e toda a información das Leonardo da Vinci está disponible na web da Deputación. Preto de 400 estudantes de bacharelato de toda Galicia, cunha nota media superior a 9, foron homenaxeados pola Universidade de Santiago de Compostela. Entre eles, 50 da nosa provincia. O acto de recoñecemento aos mellores expedentes tivo lugar no Auditorio Municipal de Lugo coa presenza do alcalde e do reitor da USC. Esforzo e organización son as claves do éxito destes alumnos. Miriam e Saúl reencontranse no centro no que remataron o bacharelato. Son dous dos alumnos con mellor expedente académico de Galicia. O que eu penso é que cada un debe de atopar o seu método, o seu sistema de estudo que máis se faga as súas capacidades e explotalo. Por exemplo, a min vaime moi ben o de facer resumos ou esquemas para estudar. Estudar todos os días é moi importante. Organizarse, ter todo ben planificado. Co recoñecemento á súa valía, a Universidade de Santiago de Compostela tenta vencellarse os futuros profesionais co fin de ser a opción que elixan. Brais loitou para conseguilo. Interésame moito o tema da medicina, me parece unha carreira apaixonante. Desde sempre tiveno claro, o único obstáculo era a nota e por sorte tiven a capacidade de poder alcanzar unha nota suficientemente alta, iso espero, por lo tanto, espero facer medicina en Santiago. No camiño para chegar a obter unha nota media superior a 9 no bacharelato e a selectividade, estes estudantes teñen tempo para todo.
estudo no Conservatorio Profesional de Música, violín, e ademais fago alemán na Escola de Idiomas. Se tes todo ben organizado, hai tempo para todo. Tempo para todo, para facer deporte, para sair cos amigos, para estudar. E tras os que xa se abriron as portas da universidade, chegan as novas xeracións dispostas a seguir o seu exemplo. É un dos xornalistas máis importantes da literatura galega, sabías? Malia que acabou o curso escolar, os máis pequenos da provincia de Lugo pasan o verán aprendendo distintos traballos artesanais. Esta semana comenzaron os obradoiros gratuitos do verán que desenvolve por vez primeira o Centro de Artesanía e Deseño da Deputación. O obxectivo destes cursos, nos que se esgotaron as prazas en tan só 2 días, é achegar a nosa tradición artesanal aos máis novos e, de paso, axudar a conciliación da vida laboral e familiar durante o período vacacional. A Mariña será este sábado o destino elexido polos primeiros viaxeiros do quilómetro cero fin de semana. O programa medioambiental da Deputación abre as fins de semana unha nova etapa a petición das empresas e participantes, preto de 8.000 en lista de espera, coa mesma oferta de 127 rutas polos lugares que fan a única a esta provincia. A exitosa iniciativa financiada ao 70% con fondos europeos tamén incorpora rutas guiadas en inglés. As inscripcións e pagos poden facerse como ata agora vía telefónica na web provincial e na tenda virtual dos produtos de Lugo. En Ribadeo comezará a funcionar este sábado o primeiro bus turístico de A Mariña. As persoas que se acheguen este verán a Ribadeo terán a posibilidade de percorrer o municipio utilizando este novo servizo durante a fin de semana. Na compaña dunha guía, os usuarios do bus visitarán o Porto, o Cargadeiro, Illa Pancha, Rindlo, as praias e o casco histórico, entre outros lugares de interese. A viaxe durará sobre 2 horas e ten un custe de 8 euros para os adultos e 4 os menores de 12 anos. A iniciativa partiu do Concello de Ribadeo en colaboración coa empresa e o CAR. Tamén en A Mariña este sábado celébrase a 15ª edición da Festa da Pescada. A cita será a partir das 9 da noite na lonxa antiga do Peirao Sur de Celeiro, en Viveiro. A Asociación Cultural e Deportiva Penalba, colectivo Chelindrín de Celeiro, organizadora do festexo, solicitará a declaración de festa de interese turístico galego. E rematamos con outra cita para o sábado, a Feira de Artesanía de Outeiro de Rei, que se celebra coincidindo coas patronais, na honra a Santa Isabel. O evento contará coa participación de máis dun centear de expositores de toda Galicia, entre postos de artesanía e alimentación. 4 alfareiras galegas, un ferreiro e unha cesteira realizarán demostracións en vivo de oficios tradicionais. Ademais, haberá obradoiros e actividades e xogos populares. Sobre as dúas terá lugar no campo da feira a tradicional degustación de carne ao caldeiro. Convidámoslles agora a camiñar con Xoán de Muxa, que nos leva hoxe ata a montaña luguesa, concretamente o municipio de As Nogais, pertencente á fermosa comarca dos Ancares. Facendo culto aos Nogais, estamos en este fermoso concello, As Nogais. Xusto detrás de min, esta fermosísima iglesia, que é a iglesia de San Xoán de Torres. Imos a coñecer lugares impresionantes que nos depara hoxe este concello. Vide comigo a camiñar. Hoxe iniciamos o noso camiño, contemplando abraiados esa iglesia de San Xoán de Torres, que hai que destacar que no interior ten un retablo do século XVIII. Seguimos así o noso camiño cortiño, vendo de frente a nós, abraiados unha vez máis, a Torre de Torres, un antigo castelo tamén chamado Os Casares. Seguimos o noso camiño, contemplando os paisaxes, así como o Pazo de Pardo, que alá polo 1752, cando se fixo o primeiro catastro de España, chamado Catastro do Marqués de Ensenada, estaba licenciado como fidalgo Manuel Pardo Casado. Seguimos o noso camiño e chegamos así a esa capela
de San Esteban de Vilesteva. Amiga Teresa. Pero isto non pode ser. Que tal? Que cosa? Pero De onde surxe? Eu surxo daquela parroquia que se chama Muxa, e logo tiro onde ves. Ela é nativa dali. É precioso, xa o sei. El lindo. Campana recén posta do ano 2000. Vamos máis feliz. Bueno, camiñantes, pois curiosamente, aquí camiña a amiga, compañeira e queridísima amiga Teresa. Despedimos o programa de hoxe, pero non sin deixarlle a mención especial a dos persoas moi importantes que lles encantan estes lugares, que son Belén, Belén especialmente para ti, e como non tamén para Rosa, que eu sei que lles encantan estes lugares e de forma material non pode estar. O dito, moitas gracias por estar con nós e vémonos sempre que te queiras no seguinte camiño. E Viveiro voltou no tempo a fin de semana co Mercado Renacentista, que acadou a súa quinta edición. Centos de persoas desfrutaron das múltiples actividades desenvoltas nas rúas do casco antigo nunha cita que se consolida na Mariña como unha das máis concorridas do principio do verán. Viveiro vestiuse do século XVI para lembrar a súa historia. 60 postos distribuídos polo casco histórico da cidade animaron o mercado que cada ano vai a máis. Ves que el público participa vistiéndose, o sea, eso se están integrando en la fiesta. Ya no somos los que venimos de fuera a hacer el mercado, sino que se unen las dos partes, que es lo interesante. Unha festa consolidada que naceu hai 5 anos por iniciativa do Concello e que conta co apoio da Deputación. A data non se elixiu ao azar. En este entorno solo existía a Rapa da Vestas durante unos años o encontro de moteros e inventamos ou recuperamos parte da nosa historia con dos contenidos, cultural e económico. Hai que darse conta que Viveiro, como moita vila de Galicia, pero en Viveiro temos o 53% do posto de traballo e do sector servicios. Que sabe conxugar pois o século XVI no que se enmarca esta festa para recuperar ese patrimonio cultural e non perdelo, e con ese motor económico que supón tamén esta festa renacentista e que supón pois un impulso para todo o concello e para toda a comarca. Os principais beneficiados son os hostaleiros e os comerciantes da cidade, como esta panadería que ve como aumentan os seus ingresos. E supón que estamos a principios de mes e eso notase, temos paga doble e hai outra alegría nos petos. A xente sale, aproveita o bon tempo, daste unha volta e sempre ves algo, sempre picas. Eu creo que, bueno, é unha cousa que a cidade ven ben, sí, porque sempre gasta a xente, non? Sobre todo en comer, supoño, e nos bares e por aí, e tamén no comercio. A nota de cor puxeron aos veciños nunha cita a que non podía faltar Carlos V, un rei moi vencellado á historia viveirense. A mí me gusta mucho. Es una cosa que, no sé, a mí me gustan estas cosas que traiga gente al pueblo. Xente como esta veciña de Lugo que non quixo perder a oportunidade de continuar a festa despois do Ardelucus. En el Ardelucus estuvimos la semana pasada y muy bien. A mí este tipo de iniciativas me gustan y vestirme de lo que sea también. O Mercado Renacentista é o comezo dun calendario festivo que animará todo o verán Viveiro e a Mariña. Unhas festas terminan e outras están por celebrar. Este domingo Parga congregará unha trintena de canteiros achegados de dentro e fora de Galicia na 18ª edición da Festa da Canteiría, dos Callos e Artesanía, unha das feiras máis soadas do Concello de Guitiriz, que naceu como iniciativa dos propios veciños desta parroquia e que se celebra desde o ano 1994. Nos quixemos comprobar por que a pedra en Parga é un ben tan prezado. Si algo distingue a Parga, isto é a calidade da súa pedra. Esta é unha das 9 canteiras do Monte Grove, onde se extrae o mellor granito de Galicia e un dos máis importantes de Europa. Bueno, aquí estamos nunha das canteiras na que salen a dúas tonalidades, denominadas silvestre gris, que temos aquí mesmo un cachote, e tamén sale o silvestre moreno. Este grau fino témolo nós, vamos, aquí en Parga, non hai outro sitio onde conseguilo. Unha trintena de canteiros darán forma a un cachote deste granito, o 8 de xullo, no certame da Feira de Canteiría, dos Callos e Artesanía que festexan os veciños desta parroquia guitiricense desde 1994. Aí temos obras deles, ali están expostas. Primeiro, segundo e terceiro premio, eso o que dá para a propiedade da comisión da feira. Nós vamos poñendo nos lugares da parroquia e do concello onde
o soliciten. David, en colaboración co Concello, leva desde os seus inicios á fronte da organización da festa, que este ano ven cun repleto programa de actividades, entre os que destaca o espectáculo de doma cabalar ou a exposición de vehículos militares. A feira xa é famosísima en todo Galicia e fora de Galicia tamén, porque incluso de Zamora e de Asturias ven moita xente aquí á feira. Completará a cita a tradicional degustación do produto típico do lugar, callos caseiros, a 4 euros a ración e un sinfín de postos artesanais, ademais de música durante toda a xornada. E poñemos hoxe o punto final coa exposición 40 anos rodando de Auxilia. A mostra fai un percorrido da traxectoria da asociación por mellorar a calidade de vida e accesibilidade das persoas con discapacidade física ou que están en risco de exclusión social. A mostra pódese ver no Museo Provincial ata o 31 de decembro. Por certo, que neste 40 aniversario da Asociación Lucense a ti que está a realizar un vídeo que recolle a súa traxectoria con testemunhas dos usuarios de Auxilia Lugo. Nos despedímonos ata a vindeira semana. Que sexan felices. こんばんは、皆さん。ギリシャの皆さん、こんばんは。今は私は、フランスのイルナというところにおります。